Asociación de Dano Cerebral de Compostela Sarela naceu no ano 2000 e no 2015 trasladou a súa sede ao barrio do Castiñeiriño. Alí construíu un centro de atención especializado no que se pode dar a mellor atención ás persoas e familias con DCA. Na planta baixa está o Servicio de Atención Diurna Terapéutica, que é o centro de día para persoas en fase crónica. Ten autorizadas 40 plazas pola Xunta de Galicia e a intervención coas persoas usuarias inclúe actividades de promoción de autonomía persoal, de benestar físico, de desenvolvemento persoal e benestar emocional e de ocio e participación social. No primeiro andar está o Servicio de Atención Especializada ou de Rehabilitación, o de Mellora da Autonomía Persoal e o de Orientación Laboral. O Servicio de Rehabilitación está formado por un equipo especializado en rehabilitación neurolóxica que planifica e desenvolve a atención integral ambulatoria da persoa despois da alta hospitalaria. Atende tanto a persoas adultas como a nenos e nenas. MAPIS está orientado ás persoas que se atopan na fase de estabilización tras o período de rehabilitación. As actividades procuran continuar a mellora e o mantemento das capacidades adquiridas, facendo uso de recursos comunitarios e favorecendo as relacións persoais. Orientación laboral é único en canto que está especializado en persoas con dano cerebral. O seu obxectivo é acadar a súa inserción laboral desde a atención individualizada e o acompañamento. O Servizo de Información e Atención a Familias intervén desde o momento en que se produce o dano cerebral. Proporciona apoio psicolóxico, información sobre o DCA, axudas e recursos e fomenta unha rede social de apoio con actividades de respiro, ocio e formación. Rematamos este percorrido na piscina ubicada no Soto. Foi deseñada especificamente para as persoas con problemas graves de mobilidade e está equipada cunha grúa que permite chegar ao vaso directamente desde o vestiario.